Próxima parada. Bos días. Hola Silvia, que tal? Moi ben, canto tempo? Sí. Veño a coller isto porque eu comprei a miña mãe. A ver, espera. Así son 10 céntimos. Sí. Moitas grazas. Eu tamén. Servilletas de papel. Sí, están abaixo con esquerda. $75. Muchas gracias. Esperamos que tenemos un buen día. Eu tamén. Próxima parada. Pablo Picasso, Casares Quiroga. Eu tamén. Poderíamos facer unha copia do meu DNI, por favor? Sí. O nas dúas caras? Sí. Vale. E a copia. Son 10 céntimos. Moitas gracias. A ti. Ata logo. Eu tamén. Bos días. Hola, bos días. Poderían poñer unhas empanadillas? Dúas. Gracias. Ali. Ata pronto. Eu tamén. Eu tamén. Eu tamén. Eu tamén. Pero é unha maioría. Eu tamén. Na pregunta hoxe. Eu tamén. Eu tamén. Eu tamén. Eu tamén. Eu tamén. Eu tamén.